Empresa de grandísimo tamaño. Por último, compartiremos a experiencia de radio. Esta xornada de benvida pois aos novos mestres. Cada unha das direccións xerais para que teñas un pouco unha visión. No mes de agosto, como todo se paraliza, eu podo vos asegurar que as votacións saibamos onde estamos e saibamos o que temos. Moi bons días a todos e a todas. Permitir tamén empezar por unirme aos meus compañeros e darvos a benvida a todos Os quero desexar éxitos, o vosso éxito como docentes e o voso éxito como profesionais será o éxito dos vosos alumnos, das vosas alumnas, e será o éxito de Galicia. Porque o que fagamos hoxe nas nosas clases, nas nosas aulas, vai a repercutir o día de mañá nas oportunidades, nas capacidades que os nenos e nenas de hoxe teñan para o futuro. O futuro de Galicia, o noso futuro, en definitiva, depende claramente do que sexamos capaces de facer hoxe nas nosas aulas. E vós estares aquí aproximadamente 500 personas, homes e mulleres, que apostades pois, por un traballo, como xa digo, vocacional, de gran responsabilidade e que volvades inserir pois, nun sistema que leva moitos anos traballando, moitos anos millorando e moitos anos apostando por dotar aos nosos alumnos de competencias.